Para que hoxe inauguramos unha nova sección dentro do Atrápame. O noso departamento de Imaes de Masí non para de traballar, non descansan, son incansables. E hoxe aquí comeza Merendas con Rodrigo. Oímos algo. A nova sección que estaba todo o mundo agardando. E eu especialmente porque hoxe tamén merendamos. Contanos que é eso. Pois mire, é arroz con leite. E ten por encima unha pel de mandarina da leira que teño confitada. Caseira, aparte, a mandarina. Sí, mandarina de caseira confitada. Que maravilla. Sí, quedoume un pouco seco ahora, pero bueno, alle botar un pouco de leite xa se vai baixando. Vale, non, pensaba eu, porque eu xo coitelo, veo o fiador pola casa. E non trouxeches unha culler? Non, non trouxe unha, trouxe ata 5, que esta sección está moi preparada, cuidado, isto aquí, parece que non, pero isto para min, que xa me tocou no pelo, mira, vou poñer unha por aquí. Sí. Outra por aquí. Sí. Outra por aquí. E a miña ten que ser a grande, a sopera. E pois, collinas todas iguais, pero mira, esta é a túa, empeza ti probando, e a cata. Non, proba ti primeiro. Non, eu probo de último. Vale, pois veña. Dalle ti aí. Collo esta de aquí, vale? Dalle. E despois ca cuchara que fago? E logo, que cuchara, métela logo no peto, se queres. Querla deixar aquí posta? Non, queda con ela, logo xa recollo eu.